As estacións. Cando as árbores florecen e as bolboretas voan, é primavera. Cando o sol canta e quenta, os froitos maduran e vai máis calor, é verán. Cando as follas comezan a caer, veñen as chuvias e a noite chega antes, é outono. Vai frío, moito frío, tamén chega a neve, é o inverno. E colorín colorado, este conto está rematado e o que non levante o cuíño do chan vaiselle quedar pegado.